Cada ano falecen na nosa comunidade e no noso país centenares de persoas por causa da gripe. Para prever esta enfermidade, Sanidade lanza unha nova campaña de vacinas contra este virus. A nova tempada comezará o vindeiro luns, pero os profesionais adiantáronse unha semana para estimular a veciñanza. Aconsellar á poboación que se vacinara contra a gripe. E os motivos son moi sinxelos. É unha vacina moi segura, lévanse administrado millóns de dosis en todo o mundo sen problemas graves. O segundo elemento é que non provoca a gripe, o virus non está vivo de xeito que non dá reacción e che aumenta as defensas, che crea defensas, pero non che ocasiona a enfermidade. E para min a máis importante é que moitas persoas con patoloxía crónica, con patoloxía pulmonar, pouco, con insuficiencias cardíacas, que a gripe, nas que a gripe pois pode ser unha complicación grave que incluso pode levar ao falecemento da persoa, non? É importante vacinarse cada ano, xa que cada tempada a inxección cubre as posibles derivacións do virus da gripe. Si, a vacina non cubre máis que para o ano concreto. Cada ano se diseña, se produce unha vacina especial con unha combinación dada de virus en función da onda epidémica que chegue, non? Entón, hai que vacinarse cada ano. Os grupos que máis preocupan son as embarazadas, as persoas con patoloxías crónicas e os maiores de 65 anos. As embarazadas, pola protección á propia embarazada e aos fetos, e na poboación as franxas de idade son todas, pero quizá a máis destacable serían maiores de 65 anos e menores desa idade, pero con determinados tipos de problemas de salud. Sanidade ponse o obxectivo de vacinar ao 50% da poboación das áreas do Salnés e Pontevedra.